Este mediodía chegaba a súa fin o curso de Criminalística Forense que dende o luns se desenvolveu no Casino de Noia, no programa do Campus do Emprendemento e do Saber. Foron moitos os expertos que nestes días debullaron os procedementos que utilizan os CSI, como a inspección ocular, balística, toxicoloxía ou a elaboración de perfís criminolóxicos. Unha das citas máis destacadas do programa foi a mesa redonda que analizou o papel de xuíces, abogados e policías na loita contra o crime, que contou coa participación do xuíz José Antonio Vázquez Taín. Nosotros en España, frente a otros países, tenemos policía profesional. Hasta la policía local tiene que ser policía profesional. Entonces, claro, cuando hablamos del uso de la fuerza, estás hablando del uso de la fuerza de alguien que está preparado para usar la fuerza, que está mentalizado para usar la fuerza y que además no quiere usar la fuerza. Entonces, el uso de la fuerza, lo que tenemos que darnos cuenta es, primero, es una necesidad, pero para eso tenemos que tener una preparación. Y esa es la base, la preparación. Y luego sabiendo que ese señor se va a sentar delante de otro colaborador de la justicia y si alguien se ha excedido, tenemos sistemas de corrección. A loita contra o lume tamén tivo o seu oco no programa deste concorrido congreso, cunha charla sobre o labor preventivo da Policía Nacional a cargo do secretario xeral do Sindicato Unificado de Policía en Galicia, Roberto González.